Pois moi bo día. Hoxe, a través desta rolda de prensa, queremos trasladar as consideracións do BNG respecto de dous asuntos que nos parecen relevantes. O primeiro ten que ver con todo o que rodea a xestión das residencias de maiores. Como sabedes, hoxe, felizmente, pois podemos entrar na fase 2. Entrar nesta fase supón que tamén o Goberno galego pode autorizar que se empecen a realizar visitas a residencias de maiores e creemos que é moi importante que a Xunta de Galiza extreme todas as medidas de prevención para evitar que podan darse novos contaxios e, por lo tanto, que debe de activar todos os mecanismos que estén na súa man para que estas visitas se fagan coas máximas cautelas e coas máximas garantías. Nese sentido, entendemos que é importante que a Xunta de Galiza active un plan de inspección para ver si todas as residencias de maiores cumplen os protocolos que deben establecerse para estas medidas e, polo tanto, que haxa precaución, prevención e todas as garantías sanitarias para que estas visitas se fagan sin supoñer un risco para as persoas que viven nesas residencias. Concretamente, polo tanto, consideramos que se deben de inspeccionar todos os centros de maiores e comprobar si se están tomando medidas que son importantes para garantizar a seguridade nestas visitas. Medidas como comprobar a temperatura das persoas que van a acceder ao centro, garantir que se faga hixiene de mans e o uso de máscaras, establecer que este sistema de visitas debe facerse sempre con cita previa, que preferentemente debe realizarse en lugares exteriores e que no caso de facerse no interior das residencias o preferible é que se faga nun espacio determinado para ese fin e, por lo tanto, limitar os espazos que poden contaminarse ou que poden, por lo tanto, verse expostos a contaxio por parte de COVID-19 e, por último, tamén que ten que estar garantizado que se van intensificar todas as medidas de limpeza e desinfección das residencias cando se produzan visitas. Esta é unha cuestión que nos preocupa, pero que non podemos deixar de poñer o foco sobre o aspecto máis global da nefasta xestión que se fixo das residencias de maiores por parte da Xunta de Galiza. É evidente que o Goberno de Feijóo ten que asumir que cometeu erros graves na xestión desta crise do COVID-19 no que se refire ás residencias e debe de asumir tamén a súa parte de responsabilidade. Sobre todo porque sabemos que os erros de prevención que houbo na crise do COVID-19 tiveron unhas consecuencias dramáticas. Temos sobre a mesa un dato que é alarmante, o feito de que case a metade das víctimas mortais por COVID-19 foron persoas que estaban en residencias de maiores, polo tanto é evidente que fallou a prevención. E non só temos ese dato, tamén sabemos que houbo centos de persoas contaxiadas precisamente no ámbito destas residencias, ben persoas usuarias ou ben traballadores e traballadoras. E se houbo estes contaxios é porque non houbo anticipación, non houbo prevención e non tiñan o material necesario para poder protexerse e, polo tanto, protexer a un dos colectivos máis vulnerables ante o COVID-19 como son as persoas maiores. Permitídeme dar algúns datos que afondan en até que punto fallou a prevención e até que punto houbo unha afectación moi importante nas residencias de maiores. Sabemos que entre os 70 e os 85 anos hai unhas 384.000 persoas no noso país. Destas, só 20.000 están nunha residencia de maiores e, sin embargo, este colectivo, o que está en residencias de maiores, concentra a metade dos falecementos por COVID-19 en Galiza. Engadamos, ademais, outro dato que creo que nos dá moitas explicacións. Hoxe no noso país hai 223 residencias de maiores, pero só 24 son residencias públicas. Sabemos, ademais, que ao longo destes 11 anos Feijóo non construíu ni unha soa praza de residencia pública para persoas maiores. Non o fixo, a pesar de que leva 2 legislaturas prometendo que habería unha residencia para maiores en cada unha das 7 cidades. Non hai colocada ningunha soa pedra destas residencias. E, polo tanto, estamos vendo dramáticamente nesta crise do COVID-19 até que punto falla un modelo
no que se privatiza de facto a atención ás persoas maiores e na que o que se está buscando é o lucro precisamente co que debe de ser un dereito que ter unha atención digna na nosa vellez. É grave que isto pase, pero tamén é grave porque sabemos que nesta crise deixou en evidencia os graves problemas de xestión que hai nas residencias de maiores, problemas que coñecía a Xunta de Galiza, problemas que sinalou nun informe hai pouco tempo o propio Consello de Contas, pero que vimos como o Goberno de Feijóo preferiu facer a vista gorda ante estes incumprimentos en vez de protexer un dereito como é o dereito a ter unha atención digna e a garantizar que esos centros privados tiñan que cumprir os requisitos que estaban establecidos. En todo caso, agora o momento é mirar para o futuro e ver como facemos para evitar que unha situación destas características poda repetirse. E nese sentido, nos hoxe consideramos, en primeiro lugar, que ten que haber un plan de inspección nas residencias de persoas maiores que garantice que as visitas se van facer con seguridade. En segundo lugar, que nesa mirada cara adiante temos que saber que pasou, que fallou, e por iso un dos compromisos que adquire o BNG é que en canto se constitúa o novo Parlamento de Galiza despois das eleccións do 12 de xullo, reclamaremos a creación dunha comisión de investigación sobre a xestión das residencias de maiores no COVID-19 e os efectos que tivo a privatización. Temos que facelo por respeto ás víctimas, por respeto ás súas familias e por respeto ao conxunto da sociedade, porque temos que saber cales foron os erros para evitar que podan repetirse no futuro. E o terceiro compromiso e a terceira cuestión que queremos poñer sobre a mesa pois é que é necesario facer un cambio de modelo, nunca máis unha xestión que poña en risco a saúde e os dereitos a unha atención digna na vellez e, polo tanto, hai que rescatar ao sector das residencias de maiores para o público e garantizar precisamente que nos últimos anos da nosa vida, en caso de ter que acudir a unha residencia, teremos un sistema público que nos vai a garantizar esa atención digna e, desde logo, ese é un dos compromisos do BNG. A segunda cuestión sobre a que hoxe queremos poñer o foco ten que ver co reparto do fondo de 16.000 millóns de euros que está comprometido polo Executivo para o conxunto das autonomías. Temos claro que é importante que Galiza teña un trato xusto neste fondo, que cos criterios que se teñen posto sobre a mesa, aínda que non sexan os definitivos, isto significaría un agravio para o noso país e que baixo ningunha circunstancia podemos permitir que o reparto desos fondos acabe sendo teña fundamentalmente como destino a Madrid ou a Cataluña e que isto supoña unha discriminación para Galiza. Por lo tanto, imos defender que ten que haber un reparto claro, xusto e equitativo destos fondos, onde con claridade teñen que incluirse criterios que sexan determinantes no reparto desos fondos, como é a dispersión poboacional, porque sabemos que encarece a prestación sanitaria ou a prestación de servizos sociais, o envellecemento e os índices de dependencia da poboación residente en calquera comunidade autónoma. Está claro que os criterios nunca son neutros, que non se pode aceptar uns criterios que claramente queren beneficiar a dúas comunidades en detrimento de Galiza, e o compromiso que temos desde o BNG é defender un trato xusto e equitativo que signifique que o noso país, que ten un número moi importante de persoas dependentes, un número moi importante de persoas de idade avanzada e que, polo tanto, eso ten un incremento dos custos das prestacións sociais e das prestacións sanitarias, pois ten que haber un reparto de fondos que sea xusto con Galiza e nesa dirección imos traballar, tanto desde o Parlamento de Galiza reclamando que teñamos unha posición de país á hora de defender estes criterios, como tamén desde o Congreso dos Deputados a través do escano do BNG, onde imos a ser moi exixentes co Goberno central nesta materia. E eu, por a miña parte, era o que vos quería trasladar e quedo a vosa disposición por si hai algunha pregunta dos medios de comunicación.